Imos explorar agora os paradigmas dos verbos lío e imi. O verbo lío é un verbo temático, é dicir, engade á raíz unha vocal temática que o deita ser a épsilon ou a ómicron. Esta vocal temática só se ve claramente diferenciada na primeira persoa do plural e na segunda persoa do plural. No resto das persoas, no caso do presente, non se distingue. Imos co verbo lío. O verbo lío presenta como desinencia de primeira persoa un omega. A segunda persona é lieis. A terceira, liei. A primeira do plural é liomen, coa desinencia precedida pola vogal temática o. A segunda persoa é liete, tamén coa desinencia precedida da vocal temática épsilon. E a terceira persona é liusin. Vemos aquí, entre paréntese, a chamada nie felcística, que se engade á terminación cando a seguinte palabra empeza por vogal ou cando é final de frase. Noutro caso, esa ni non se escribe, non aparece. O verbo imi pertence ao grupo dos verbos atemáticos, é dicir, engaden a desinencia directamente á raíz, sen que medie vogal temática algunha. O verbo imi é un verbo altamente irregular e convén aprendelo tal cal aparece. Respecto ao seu significado, hai que ter en conta que, do mesmo xeito que o inglés, o significado é ser e estar, ao que hai que engadir o significado de haber, cando este verbo atópase en terceira persoa.